Axuda máquina alpina, que eres moza para toda. Unha noite en Tenove, ver a 6 mulleres encima dun escenario tocando a pandeireta era unha cousa moi novedosa. Queríamos, de alguna maneira, tender pontes entre dúas realidades que non coexistían. Era a realidade da aldea que a realidade da cidade. E claro, bueno, a raíz de aí, pois, todo o panorama que temos hoxe, non? Xa leva anos vivindo un momento moi guapo a música trad. Empeza a ocupar sitios que non ocupaba antes, espacios que non ocupaba antes, sin ese medo mellor a que se corrompa, non? O que facemos é como unha revisión da música tradicional, precisamente porque a tradición, bueno, pues ten que seguir viva, é algo vivo. Leilía empezou unha noite en Tenove co obxectivo de recuperar do esquecemento a tradición oral galega. Antes de Leilía, sobre os escenarios, moi raras veces, e é certo que as pandereteiras de Mens sí xa subiran os escenarios, pero Leilía foi o primeiro grupo que reivindicou o que é o papel da muller como creadora, conservadora e transmisora da tradición oral galega. Entón, digamos que eso foi, xa digo, un punto de inflexión para que tamén o resto das agrupacións botaran unha mirada xa non só a fora, que era onde estaban buscando a inspiración, senón ás aldeas, que era de onde viña todo o noso coñecemento, todo o que Leilía tratou de recoller e de plasmar cara ao público de hoxe en día. Nos evolucionamos e o noso público tamén evolucionou. Ti pensa que ao principio, cando fora o certame da Cidade Vella, no ano que, 92? 91. 92. Nos íbamos vestidas de tradicionais, cos ancosmeiros. E escoitamos, eu escoitei entre o público, boa, gaitas. Simplemente porque hasta ese momento a música tradicional galega estaba asociada a asociacións folclóricas en donde era baile e gaita, non? O proceso da voz e a pandeireta como identidade musical, creo que foi pouco a pouco, o sea, igual que chegamos nós, e eu creo que todo eso, sea pedras que se van poñendo no camiño, fan que hoxe esteamos no mundo no que estamos, en donde xa non é solamente que haxa un panorama musical encima dos escenarios con respecto á pandeireta e a voz, sino que hai un panorama musical dentro das casas da xente. Xuntando un grau a outro por ver se te enamoraba. Fun xuntando un grau a outro por ver se te enamoraba. Grau a grau fixen montañas e agora non vexo nada. A música de tradición oral é algo que nos leva acompañando as tres tantísimos anos, tantísimo tempo, que non entenderíamos, bueno, o noso día a día sen ela. Visualizar recollidas, cantar é parte do día a día tamén, o sea, é todo un proceso que me leva acompañando 20 anos da miña vida. Olvidache, me olvideite, boteixe a terra no sollo. Caldo somos un trío folk, son eu a voz e percusións, as miñas compis María, Jorge o violín e Pedro Fariñas a guitarra. Levamos dende o 2019, que foi cando sacamos o noso primeiro disco, onde revisamos todo o que coñecemos da tradición, reharmonizamos e, bueno, damos ya a nosa visión, non? O criterio que se sigue é totalmente estético. Eu creo que o primeiro é, pois eso, que esa melodía che provoque algo e a partir de aí indagas. Entón vas investigando como cantaba a señora esa melodía outro día e entón vas facendo como un compendio de cousas ata chegar á melodía final, vamos.
e a partir de aí xogar un pouco coas tímbricas. Coloradiña da cara, nada quixera ser a mazán que colorada. Non considero nin que faga música tradi, nin, en todo caso, pues, hai esa influencia igual que hai outras en realidad. Tivera contacto coa música tradi, co folk, de novo a través, bueno, da música que se escoitaba na miña casa, pero para facer a música que fixen no meu disco non foi unha cousa premeditada nese sentido, senón foi máis ben o resultado de traballar no estudio, non? E foi un pouco así o meu achegamento, como super desde fora, porque a miña formación é música clásica, o sea, eu son guitarrista clásico. Non sei, interésame a música que ven de aquí, sabes? Que ven de pues eso, de onde eu son, e pasa desa forma. Sobre todo sí que me influenciou bastante pues esos cantos libres, os alarás, ese tipo de melodías como sin ritmo, pero con moitísimo ritmo, que de repente o texto ten moitísimo peso, afinacións super curiosas para min, flipo con que haxa eses documentos, ¿no? de xente como pouco contaminada, digamos, coa orella pouco contaminada, informantes que cantaban eso afinado así, ¿no? As melodías que nos facemos son sempre recollidos, é dicir, si se foron engadindo cousas, instrumentos, polifonías, pero sempre están baseados no que se recolleu na tradición. Meterte en internet e conseguir atopar recollidas non é fácil. Para min, que veño desde super fora, que non teño claro onde están as fontes, o sea, para min as fontes principales, así, irónicamente, son pues, YouTube e non sei, o sea, o Apoi. Non é que haxa acceso a moitísima cousa, pero, bueno, sí que en Galiza temos o cancioneiro de Doroce Schubart, a nivel instrumental está o Casto San Pedro, moitos cancioneiros de, bueno, pues de gaita ou de música instrumental. Bueno, vas picando un pouco de aquí ou de alá. Eu tiven a sorte de sempre atoparme no camiño con xente que xa estaba moi vinculado ao mundo tradicional e despois, pois, moita desta xente, pois, Xisco sobre todo, pasoume moitísimo material do que el estivera recollendo os últimos 30 anos da súa vida. Entón, teño o privilexio de ter acceso a un montón de material que foi recollido por esta persona que me explicou como foron moitos desos procesos, como eran algunhas señoras, bueno, case como se as coñecera moitas veces. Este tema o cantaban as irmás Rosa e Aida Garrido, de Moscoso. Era unha nana, pero ben podía valer para avisar ao amante de que non entrara porque ese día estaba o marido, así que cantáballe pola xanela e dicía: ai, Leilón, esta noite non. Xa leva anos vivindo un momento moi guapo a música trad, despois de cousas tipo, non sei, Rosalía, bueno, Bayuca e todo eso. Tanto a xente que vende o tradi como a xente que vende outras músicas, todo o mundo está máis aberto a xogar co tradi e metelo noutro sitio. Penso que tamén algo cíclico, porque tamén estivo de moda o folk nos anos 70, 80 con Milladoiro, non sei que, despois houve unha caída, agora igual estamos nun momento en que estamos vivindo tan rápido, tamén, bueno, pues acabamos de pasar unha pandemia, non sei que o feito de que haxa música que te reconecte con certas cousas, non? Pois da túa infancia, da túa tradición, de, non sei, de algo que nunca coñeciche, pero que sabes que existiu no mesmo sitio onde ti estás pisando agora. Eu creo que, bueno, como que é unha música que a moita xente lle fai recapacitar.